Prisión provisional e sen fianza para 4 dos detidos no marco da Operación Ceira, operativo contra o tráfico de drogas que se desenvolveu esta semana principalmente na comarca do Salnés. Hoxe pasaron a disposición do xulgado de instrucción número 4 de Cambados os 9 detidos. E pro resto, moi boa noite, a Fiscalía non solicitou o ingreso en prisión e a maxistrada decretou liberdade con comparecencias mensuais. De contado ampliamos antes outras novas. Denunciado un conductor en Pontevedra por dar positivo nun control de alcolemia cando circulaba cun bebé no asento traseiro. A policía local denunciou uno por un delito contra a seguridade viaria tras arroxar unha taxa de 0,65 mg por litro en sangue. O home circulaba nun coche de alta gama pola Rúa da Barca. O PSDG de Rianxo pide explicacións ao goberno local ante as deficiencias que presentan algunhas obras executadas con cargo ao POS. Unha delas é o saneamento de Quintáns en Isorna, sen rematar ano e medio despois do seu inicio. Falan tamén das reformas executadas no pabillón municipal e Centro Sociocultural de Tragoña. Formalizada a compra do Castro da Croa por parte do Concello da Pobra, o goberno local investiu 68.000 euros na súa adquisición. Logo vanse iniciar en breve os traballos de prospección mediante xeorradar nesa zona para comprobar o alcance do xacemento. No Grove xa gozan da Festa do Marisco. O evento prolongarase ata o vindeiro domingo día 13 con multitude de propostas musicais e de lecer e, por suposto, coa carpa gastronómica como principal reclamo. Ali poderemos degustar, como sempre, todo tipo de produtos do noso mar. Ameixas, berberechos, arroz de marisco, empanada e un longo, etc. E Meus Viños volve a Meis do 18 ao 20 deste mes de outubro. As xornadas vitivinícolas acadan a súa quinta edición cun día máis e a implicación de 12 adegas do municipio. Dentro da programación inclúese unha cata amateur, distintas propostas musicais e tamén show cookings, este ano protagonizados por cociñeiros emerxentes da localidade. Son algúns dos asuntos que imos tratar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Como víamos en portada, prisión provisional e sen fianza para 4 dos detidos no marco da Operación Ceira, operativo contra o tráfico de drogas que se desenvolveu esta semana principalmente na comarca do Salnés. Hoxe pasaron a disposición do xulgado de instrucción número 4 de Cambados 9 detidos. Pro resto, a Fiscalía non solicitou o ingreso en prisión e a maxistrada decretou liberdade con comparecencias mensuais. A causa está investigando varios delitos, tráfico de drogas, contrabando e pertenza a organización criminal. Aínda que inicialmente foran 20 os detidos, os 11 restantes xa foran postos en liberdade tras prestar declaración en sede policial. Recordamos que durante os rexistros os axentes incautáronse do redor de 20 kilos de heroína e unha cantidade sen determinar de marihuana. Tamén un molde para a fabricación de lanchas e planadoras. Denunciado un condutor en Pontevedra por dar positivo nun control de alcolemia cando circulaba cun bebé no asento traseiro. A policía local denunciou uno por un delito contra a seguridade viaria tras arroxar unha taxa de 0,65 mg por litro en sangue. O home circulaba nun coche de alta gama pola Rúa da Barca e acompañado dunha muller que tamén deu positivo en alcohol cunha taxa de 0,40 polo que non se puido facer cargo do vehículo. Segundo informan dende o Concello, nos asentos traseiros ía un bebé duns 2 anos. Ante esta situación foi preciso chamar o avó do cativo, que foi quen se fixo cargo do traslado do vehículo. Nos diversos controis da alcolemia e drogas realizados pola policía local na pasada fin de semana detectáronse 14 positivos, 7 de alcolemia con 2 constitutivas de delito por superar os 0,60 mg por litro e outras 7 por condución baixo os efectos das drogas. As sancións correspondentes ás alcolemias son de multa de 500 ou 1.000 euros e a retirada de 4 ou 6 puntos. No caso de incorporar drogas no organismo, as sancións serán de 1.000 euros e a retirada de 6 puntos.
Y a Policía Nacional, en colaboración con centros educativos de varios municipios de Galicia, neutralizaron recipientes con ácido pícrico en diversos institutos e facultades universitarias. Nunha operación desenvolvida polos TEDx, detectáronse nos laboratorios de centros formativos de varias cidades, entre elas Ribeira, envases con esta sustancia que, ademais de ser tóxica, sufre unha alteración das súas propiedades co paso dos anos, converténdoa en potencialmente explosiva. En total, retiráronse máis de medio cento de recipientes en distintos estados de conservación, así como un que contiña TNT. Foron trasladados ás instalacións axeitadas para a súa destrucción por parte de especialistas, cumprindo con estritas medidas de seguridade. E mentres en Boiro continúa a busca do pescador desaparecido dende o pasado luns pola noite nas inmediacións da praia de Mañóns. A maioría do tempo permitiu hoxe a saída novamente do helicóptero da Garda Civil que rastrexou dende o aire as inmediacións do areal. Sen novidade respecto ao paradoiro de Félix Triñanes, o pescador desaparecido dende o pasado luns pola noite, despois de saír da súa casa para ir pescar á praia de Mañóns, como adoitaba facelo habitualmente. Por cuarto día, o operativo de busca centrouse nos arredores do areal, poñendo foco no lugar no que apareceu o seu vehículo, onde mesmo se chegou a desbrozar coa axuda dun trator, unha zona de abundante maleza. Por terra participaron na busca novamente 4 patrullas da Garda Civil, así como efectivos do Servizo Municipal de Protección Civil e Policía Local, os que se sumaron tamén familiares e veciños en xeral. Por mar contouse co apoio de numerosos mariscadores e incluso un mergullador particular. A melloría do tempo propiciou tamén a incorporación do helicóptero da Garda Civil, que dende o aire rastrexou, como xa fixera durante toda a xornada de onte, diversas zonas próximas á súa vivenda e tamén a costa máis próxima ao areal. Co paso dos días, as esperanzas de atopalo con vida son cada vez máis escasas. Está en marcha o foro da Toxa pola Illa Meca. Desfilan estes días líderes políticos e económicos de distinto nivel, converténdose nun punto de encontro para debater sobre economía, políticas sociais ou sustentabilidade. Esta sexta edición foi inaugurada este xoves á tarde polo rei Filipe VI, que destacou a importancia da acción fronte aos desafíos a España e Europa. Pola Toxa tamén pasaron nas últimas horas os expresidentes do goberno Felipe González e Mariano Rajoy. Nesta segunda xornada tamén se achegaron ata a Toxa o ministro de Economía, Carlos Cuerpo, así como os gobernadores do Banco de España e de Portugal. O ministro aproveitou o seu paso polo foro para reivindicar un novo plan Next Generation para reindustrializar Europa. Tamén defendeu que España é un referente a nivel europeo en política económica e materia democrática, que serve, dixo, de barreira de contención contra a viraxe cara a extrema dereita que percorre varios países do continente. Creo que somos todos conscientes de que España ahora mismo es un referente a nivel europeo, no solo en términos económicos, liderando, siendo la locomotora entre las grandes economías europeas, sino también siendo una barrera a esa llegada de la extrema derecha, que es el gran reto para nuestras economías, ¿no? Y para nuestras democracias. Con lo cual, yo creo que al contrario, España, si es algo, es un referente también en materia democrática, y el gobierno del señor Sánchez, del presidente, pues, por supuesto también. Seguimos con política local. O PSDG de Rianxo pide explicacións ao goberno ante as deficiencias que presentan algunhas obras executadas con cargo ao POS. Unha delas é o saneamento de Quintáns, en Isorna, sen rematar ano e medio despois do seu inicio. Son varias as obras executadas con cargo ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña que presentan problemas, polo que os socialistas rianxeiros piden explicacións ao goberno local. Entre elas, o saneamento e abastecemento en Quintáns, que leva paralizado meses, ano e medio despois do seu comezo. En Quintáns leva unha obra un ano e 6 meses, por os motivos que sean, pero os veciños non se teñen que ver agraviados por unha situación que lle afecta ao Concello e que falta seguimento para que esa obra se finalizara en tempo e forma. E nos pasa igual nas outras obras que vimos demandando, e o normal é que o alcalde xustifique, porque ao final nas exposicións públicas que fai, bueno, el alardea de que se invierte un millón de euros, pero claro, non explica en que situación están esas obras. Refírense tamén dende o PSOE a reformas executadas no pabillón municipal e no Centro Sociocultural de Taragoña. A pesar de que ambas foron recepcionadas polo Concello, presentan aínda numerosas deficiencias, polo que entenden que deberían pedir responsabilidades ás empresas adxudicatarias.
E o caso do pabellón é unha situación, creo que, preocupante. Non é solamente porque entre agua, sino porque lle afecta directamente ao suelo, valorado en 40.000 euros, e lle vai afectar a todas as actividades municipales que se desenvolven en el e aos clubes deportivos que poidan vir de fora a facer a súa xornada o fin de semana e se teñen que desplazar a outro pabellón ou teñen que volver de volta e non se poida realizar esa xornada. Creemos que esa situación tiña que ser tratada con anterioridade, como se lle reclamou, e sobre todo que esa obra non tiña que ser recepcionada polo Concello. Eu creo que se equivoca nese aspecto Julián Bustelo ao recepcionar, porque agora temos moi pouco margen de maniobra para poder solventar esa situación e, sobre todo, exixirlle á empresa que afronte os gastos que se deriven do seu arranxo, que é o que había que haber feito con anterioridade. E no caso do Centro Cultural de Tragoña é exactamente o mismo, unha obra que finaliza hai un ano para a mellora da accesibilidade e resulta que un ano despois estamos sin ascensor e aínda que as ramplas a medio finalizar. Por último, os socialistas pedirán explicacións sobre o asfaltado en Pousada, acometido hai agora un ano e con numerosas actuacións aínda por rematar. E saiban tamén que o xulgado do mercantil número 2 da Coruña notifícalle á empresa Actemsa a homologación do seu plan de reestructuración. Este feito supón que a firma operadora de túnidos e peixe conxelado poderá garantir o mantemento da actividade empresarial e da totalidade dos postos de traballo, máis de 250 directos e máis de 400 indirectos. Segundo informaron fontes da empresa a través dun comunicado, ese plan implica a reestructuración financiera total da débeda da compañía presidida por Severino Escurís, un restablecemento do equilibrio entre o capital e o patrimonio neto da sociedade, a transformación de Actemsa en sociedade de responsabilidade limitada e a futura fusión con Brisiña S.A. A empresa, asentada no polígono pobrense da Tomada, dase por superada a crise ocasionada polo afundimento dos mercados pesqueiros, o que significou a caída de moitos operadores globais, agradecendo o compromiso coa compañía das entidades financeiras, provedores e tamén dos grupos Gealsa e Albacora. Xa está marcha a Festa do Marisco do Grove. Dentro dos minutos imos ata a carpa do marisco para comprobar a ver como se respira o ambiente nestas primeiras horas deste gran evento. Facémolo á volta da publicidade. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. Retiran máis dunha tonelada de especies invasoras das dunas de Area da Cruz, no concello do Grove. Foi no marco dunha actividade de limpeza organizada por a Fundación, na que participan máis de 60 estudantes do Instituto As Bizocas. O alumnado tamén recolleu máis de 20 kilos de residuos que se acumulaban no areal. Un xeito de aprender ao tempo que fan un servizo á comunidade. 60 alumnos do Instituto As Bizocas do Grove trasladaron esta mañá as súas aulas ata a praia de Area da Cruz. Ali encargaronse de retirar as especies invasoras que medran nas dunas. En concreto, eliminaron máis dunha tonelada destas plantas. A idea é que eles colaboren e contribúan á conservación desta duna, eliminando esta flora exótica invasora que chegou aquí pola nosa causa. Claro, son especies que por si mesmas non poderían chegar aquí a colonizar e a nosa idea é protexer a biodiversidade das dunas. A iniciativa enmarcase no proxecto Plancton impulsado dende a Fundación. Pro alumnado do Instituto é unha actividade máis da materia chamada Proxecto Competencial que contempla, entre outras cuestións, a custodia e coñecemento dos ecosistemas da contorna do centro. É unha aprendizaxe baseada en servicio, un tipo de metodoloxía mediante que os alumnos aprenden e ao mesmo tempo fan un servicio á comunidade, neste caso eliminar as especies invasoras deste ecosistema que é moi valioso porque aquí a niña a pillara das dunas, que é unha especie en perigo de extinción. O traballo do alumnado das Bizocas permitiu tamén a retirada de 21 kilos de residuos que se acumulaban no areal. Les é unha actividade que lles gusta moito e lles motiva moito. Normalmente o facemos só na hora de clase, só hai unha hora a semana, e cando temos a oportunidade de que haxa un grupo organizado de voluntariado, como neste caso, e despois nas outras horas de clase, aínda que non veñamos aquí directamente, pois traballamos estes contidos na aula.
Xa hai 4 anos que o proxecto Plancton está en marcha. De feito, tras a xornada de hoxe en Área da Cruz, son xa máis de 12 toneladas de flora exótica invasora retiradas en diferentes espazos. Un proxecto de participación pública para, digamos, solucionar problemas que temos no noso entorno, sobre todo relacionado co mar. Pois os problemas dos lixos mariños ou, neste caso, na actividade de hoxe, das especies exóticas invasoras. Esta acción conta coa colaboración do Concello do Grove. Dende o Goberno Municipal facilitáronse os sacos para a recollida e as ferramentas necesarias. Ademais, será o encargado de xestionar estas plantas exóticas que foron retiradas. Formalizada a compra do Castro da Croa por parte do Concello da Pobra. A Administración local iniciará próximamente os traballos de prospección mediante xorradar para comprobar o alcance do xacemento. O Concello da Pobra segue a ampliar o seu catálogo patrimonial para o disfrute de todos os veciños, tal e como se avanzara recentemente nas xornadas da Pobra no Tempo, ven de formalizar a compra do Castro da Croa. O Concello investiu 68.000 euros na adquisición da parcela onde se acha o xacemento, situada no Alto de Posmarcos. En concreto son casi 9.000 metros cuadrados os que se adquiriron e o precio foi de 68.000 euros. Eu penso que a partir de agora, pois é un xacemento máis, un patrimonio máis que entra a formar parte do Concello da Pobra. Isto entra dentro da planificación que ten este goberno, non, de protexer o noso patrimonio. A mellor forma de protexelo pois é adquirilo. Unha vez tramitada a titularidade municipal do ben, o Concello ten luz verde para traballar sobre o terreo, con técnicas non invasivas que permitan sacar a luz os segredos que agocha este castro. Xa falamos con unha empresa arqueolóxica para estudiar as posibilidades de facer unha primeira intervención que consistiría máis que nada en un levantamento topográfico en 3D para ver exactamente que é o que hai debaixo de onde agora nos atopamos, estudiar despois posibles intervencións arqueolóxicas nos sitios que nos salgan pois ao mellor estructuras máis interesantes. Tamén estudarán a posibilidade de solicitar á Deputación da Coruña a súa inclusión no Parque da Idade de Ferro, co fin de acceder ás liñas de financiamento da Administración Provincial para este proxecto. Tamén, desde o punto de vista institucional, hai cada vez máis institucións galegas que están promocionando, ao mellor, intervencións arqueolóxicas interesantes. En concreto, por exemplo, está o Parque da Idade do Ferro, da Deputación da Coruña. En este momento, ao poseer este castro, pois podemos entrar dentro dese Parque da Idade do Ferro con este xacemento, o que permite pois poder optar a subvencións que poda sacar a Deputación para este proxecto. A adquisición do Castro da Croa ven constatar a importante aposta do Executivo pola posta en valor do seu patrimonio, iniciada este ano coa compra da Casa da Cadea e a prospección arqueolóxica na Corte do Santo. En Ribeira, o Concello vende a xudicar o estudo integral para a nova sinalización do municipio, un proxecto encadrado no marco do Plan de Sustentabilidade Turística. O proxecto contempla a elaboración dun plan que mellore a imaxe xeral da contorna e que transmita unha información clara, comprensible e veraz non só a veciñanza, senón tamén aos turistas. Dende o equipo de goberno sinalan que na actualidade non existe unha sinalización clara e definida que facilite ás persoas chegar a diversos puntos de interese do municipio, por iso se pretende mellorar a sinalización para que estea actualizada e sexa de doada comprensión e que ademais non xere un impacto visual negativo. A redacción deste proxecto foi adxudicado á empresa Trivium por un importe de preto dos 12.000 euros que serán sufragados a través dos fondos adxudicados polo Plan de Sustentabilidade Turística de Ribeira no marco do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia financiado pola Unión Europea. E a Deputación de Pontevedra destina ao redor de 110.000 euros para actividades de dinamización lingüística do galego. En total, vanse beneficiar desta achega 47 entidades de 25 concellos da provincia. Da comarca do Salnés serán 5 as beneficiarias: Cambados Zona Centro, Asociación Cultural Dorna, da Illa, Gotas de Ribadumia, Os Gatiños de Portonovo e Zona Aberta de Vilagarcía. Estes colectivos repartiránse un total de 9.000 euros. Pola súa banda, na comarca de Pontevedra beneficiaránse
e 6 asociacións cunha chega de 15.000 euros. Entre elas están a Asociación Cultural Colectivo Espazo 16 de Barro, o Centro Cultural Ateneo Corredoira de Poio e a Asociación para o Desarrollo Educativo e Cultural de Pontevedra. Cada entidade recibirá unha axuda entre 400 e 3.500 euros e con estes recursos van poder impulsar festivais, xornadas culturais, exposicións, rutas, obradoiros, premios literarios, entre outras. E facémolo porque creemos firmemente que como administración pública é unha obriga a nosa fomentar e difundir a lingua galega, a miña, a nosa, que esta pois nos diferencia, nos proxecta cara ao exterior, cara ao mundo. No Grove xa gozan da 61ª edición da Festa do Marisco. O evento prolongarase ata o vindeiro domingo día 13 con multitude de propostas musicais e de lecer e, por suposto, coa carpa gastronómica como principal reclamo. Ali poderemos degustar, como sempre, todo tipo de produtos do noso mar: ameixas, berberechos, arroz de marisco, empanada, fideos mariñeiros, mexillóns, navallas ou nécoras, entre outras moitas propostas. Ademais, polo Corgo pasarán estes días numerosos artistas. Esta noite, por exemplo, actúa no Grove Mondra ou The Rapans e mañá sábado será a quenda de Carlangas e Los Cubatas. E outra das propostas que organizan no Grove, coincidindo coa Festa do Marisco, é a Feira de Oportunidades Grovestock. Ata este domingo, os establecementos mecos bótanse á rúa con ofertas que, de seguro, cativarán a veciños e visitantes. Na cita participan 16 comercios con produtos do máis variado, entre eles roupa para adultos e rapazada, peletería, calzado, material deportivo, artesanía e agasallos. A idea, explican dende a organización, é que o cliente poida escoller entre unha ampla oferta para que poida facer as súas compras cómodamente nun único punto. Un complemento perfecto, polo que contan, para aquelas persoas que se acheguen ata a zona a gozar do marisco. Esta mañá tivo lugar a inauguración desta Feira de Oportunidades, encabezada polos responsables de Engroves, xunto co alcalde do Grove e o director xeral de Comercio da Xunta. Aproveitamos que é unha data festiva para intentar que os nosos comercios poidan desfacerse do stock que teñen acumulado e intentar recuperar un pouquiño algo para seguir invertindo no comercio local. Van a ser 3 días e esperamos que o tempo nos acompañe, que a xente se anime. Temos un ambiente festivo durante todos estes días coa Festa do Marisco e queremos tamén que o comercio local teña o seu peso importante. Por lo tanto, felicitar a asociación por o seu bo facer e desexar que se traduzca en moitas ventas e un desenvolvemento importante, un impulso importante o que é o comercio local desta localidade. De tal xeito que a Festa do Marisco cada vez acolle máis actividades complementarias máis alá do que a propia degustación e a gastronomía dos nosos produtos, que é a esencia propia da Festa do Marisco, de tal xeito que a colaboración coa Asociación Empresarial en Groves e o Concello de Groves se plasma en un acto como que ahora estamos inaugurando. Meus Viños volve a Meis do 18 ao 20 deste mes de outubro. Esta iniciativa vitivinícola acada a súa quinta edición cunha xornada máis e implicación de 12 adegas do municipio. Dentro da programación inclúese unha cata amateur, distintas propostas musicais e tamén show cookings este ano protagonizados por cociñeiros emerxentes de Meis. Meis é un dos municipios do Salnés con maior extensión de viñedos e dende o 2019 o sector atopa en Meus Viños o seu gran escaparate de promoción e divulgación. A feira vitivinícola acada a súa quinta edición consolidada como un dos grandes eventos do ano no municipio, tanto que medra adiantando a súa inauguración o venres. Cada ano tratamos de innovar, en este caso o que fixemos é, por petición expresa da veciñanza, que se lle fai corto día medio, poñer medio día máis, por iso decidimos abrila a festa o venres a noite. Unha cita que convidan, por suposto, a visitantes, pero tamén a todos os veciños de Meis para que poidan gozar e presumir dos viños que se elaboran na súa terra. Moitos destas familias, de nosos veciños, o seu motor económico desas familias é a viticultura e por iso creemos que esta festa é un homenaxe á xente deste mundo, pero tamén unha festa para toda a veciñanza e a todos os veciños e veciñas da contorna. No evento participan 12 adegas, prácticamente todas as que están vinculadas con Meis. Na Praza do Mosteiro e baixo carpa ofrecerán os seus produtos a prezos máis que razoables. Seguimos en 12
12, vale, son o número de adegas que van a participar, se como decía Marta, son todo adegas do Concello de Meis, máis as cooperativas que se nutren de cooperativistas, do Concello. Ademais, os viños virán acompañados de moitísima gastronomía. Nesta liña, destacar os diferentes show cookings que teñen organizados nesta edición, dándolle o protagonismo a futuras promesas da nosa cociña, como é o caso de Carlos Silvestre e Manu Aval. Todos os anos apostamos por cociñeiros consolidados, por aquí xa pasaron estrellas Michelin, pero este ano decidimos darlle oportunidade a rapaces, en este caso son rapaces, do Concello de Meis, que, bueno, xa se están empezando a foguear nos mellores restaurantes de Galicia. As xornadas complétanse coa cata concurso amateur. É un xogo onde o que facemos primeiro é unha parte máis didáctica, explicamos 5 ou 6 viños, dependendo do ano, normalmente son 6, explicamos, bueno, as pinceladas máis básicas, saímos, metemos un desos 6 viños, bueno, nunha cata cega, e hai que adiviñalo. Quen o adiviñe, pois leva un premio. Entón, esa é a parte máis lúdica da cata. As adegas participantes salientan que esta ampla programación é todo un reclamo que serve para dar a coñecer os seus viños. Para unha adega participar nunha festa destas, pois sempre é interesante porque te vai a coñecer xa a xente do teu municipio, que en principio é o máis importante. As adegas pequenas como a miña, o mercado que temos é o mercado local, entón sempre é interesante que haxa un escaparate onde te poidas ensinar, non? As propostas vinculadas co viño e a gastronomía hai que sumar tamén unha variada oferta musical. Nesta edición, con tributo a Hombres G, Os Druidas, Pablo Balseiro Trío e Dani Barreira and Friends. O vindeiro 6 de outubro comemórase o Día Mundial da Parálise Cerebral, pero en Amencer Aspace adiantaron a hoxe a súa celebración. Escolleron un dos espazos comuns da súa nova residencia no Centro Sur como escenario do acto conmemorativo. Unha cita que aproveitaron para reclamar máis recursos especializados para atender o envellecemento das persoas con parálise cerebral. O lema, envellecer, decidir, vivir. Baixo o lema Envellecer, decidir, vivir, a Asociación Amencer Aspace conmemora este ano o Día Mundial da Parálise Cerebral. As persoas con parálise cerebral, de acordo aos estudios que se publican en relación á vellez, envellecen a partir dos 35 anos. E, polo tanto, inda que todos nós podemos velas como xente xoven, en realidade xa están en pleno proceso de envellecemento. Hoxe fixérono dende a súa nova vivenda residencial. O equipamento sitúase no centro sur da cidade de Pontevedra, dando resposta a unha das demandas históricas do colectivo, a ofrecer atención aos usuarios na totalidade do seu ciclo vital. Os coidadores coidan durante toda a súa vida, precisan moitos deles descansar, algúns deles teñen situacións, moi complexas que fan difícil ou prácticamente imposible facer o coidado no domicilio e, por tanto, ter este recurso é fundamental para as súas vidas. Estamos dando unha salida ás persoas que non poden ser porque os seus pais son moi vellos, porque están nunha situación de maior deterioro, que necesitan un acompañamento ás 24 horas, non? Por lo tanto, isto é un paso adiante importante. Este equipamento supón un respiro para as familias que centran a preocupación no relevo dos coidados. Para moitos usuarios supón unha ferramenta imprescindible para desenvolverse con independencia, garantíndolles o tempo a atención que precisan. Moi bien, esto me ayuda a ser independiente y más libre. Yo para venir aquí tenía que ir a una residencia en Lugo. Hombre, así con veo a los amigos antiguos, compañeros, y más cerca de mi madre y estar más cerca del pueblo para salir al café. Dende setembro acolle 11 persoas usuarias. Inicialmente o centro conta con 32 prazas, aínda que a intención do colectivo é valorar se o espazo é suficiente. De aquí a finais de ano iránse incorporando novos habitantes a esta residencia no marco dun concerto coa Xunta. O custe dunha plaza é moi elevado para poder pagar de maneira privada. A verdade é que precisan de apoios durante todo o día.
require de moito persoal, moitos deles teñen patoloxía sanitaria asociada, e iso fai que se necesiten moitos recursos e polo tanto, se non son públicas, son de difícil acceso. O acto desta mañá completouse cunha visita á residencia. O Concello de Pontevedra investiu 1,5 millóns de euros para adaptar 2 plantas do Centro Sur para acoller estas instalacións, que agora xestiona Amencer Aspace. E a Asociación Damas de Casa e o Concello de Ribeira volven colaborar na organización da andaina a favor de Agapren, que acada xa a súa 5ª edición. Os fondos recadados irán destinados íntegramente a esta entidade que apoia as familias de nenos prematuros de toda Galicia. Os veciños de Ribeira volverán ter ocasión de amosar a súa cara máis solidaria nunha nova edición da andaina en favor de Agapren. Sairá o domingo día 13 ás 10:30 da mañá dende o Malecón para percorrer uns 5 km ata Coroso, nun itinerario moi accesible e apto para todos os públicos. Mentres que outros anos descubríamos para moita xente que é de Ribeira e non coñecía sitios espectaculares que ten a nosa bisbarra, como a Pedra das Cabras, o mirador da Pedra da Rá. Este ano vamos a facer un recorrido un pouco máis sinxelo para, invitar a todo o mundo que, aínda que veña con carrito e así, pois non se encontre ningún problema. É un recorrido moi sinxelo, sin costas, no que este ano, como descubrimento, vamos a recorrer do pequeno paseo, ampliación do paseo de Coroso que fixeron ao largo da Escola Náutica. Aínda que os participantes poden anotarse previamente contactando coas amas de casa de Ribeira, as inscricións realizaránse o mesmo día da proba antes da saída. Non hai unha cota establecida, polo que o donativo é libre para todos aqueles que queiran colaborar coas familias de grandes prematuros, que a día de hoxe non contan con moitas axudas por parte das administracións. A Asociación de Amas de Casa de Ribeira colabora ca Asociación Agapren, que é a Asociación Galega de Axuda a Familias con Prematuros, en caso de hospitalización ou neses casos, complicados que teñen que pasar as familias cando teñen os recén nacidos aí nesa unidade. É unha andaina que vai en beneficio das familias que teñen nenos que son grandes prematuros e son uns nenos que aparte de ser, digo sempre que facemos isto, penso que a administración que son un pouco os grandes olvidados porque son nenos que nacen con moitos con problemas, outros vívenos ao longo da súa vida, pero quizáis a administración os tenga un pouco abandonados no sentido de que non aporta facilidades para todas estas familias para poder levar as terapias que estes nenos necesitan. Dende aquí quero facer un chamamento porque é un coste moi elevado para as familias que os sofren. Dende a organización animan aos ribeirenses a sumarse a esta boa causa. Agardan superar o número de participantes do pasado ano, que roldou os 300. Rematamos máis en canalriasbaixas.com e tamén, como sempre, nas nosas redes sociais. Graciñas por estaren aí, pasen bo fin de semana.